Ciudadanas únese a conmemoración del Día Internacional de Mujeres que celebramos cada 8 de marzo para visibilizar y conmemorar a las mujeres y niñas de todo el mundo, pero sobre todo para reivindicar a su importancia a la hora de construir un futuro más igual y sostenible. Este año seguiremos alzando a nuestra voz para posicionar a las mujeres como figura clave en el cambio climático y en su papel fundamental en la reconstrucción de nuestra sociedad tras la era COVID. E unímonos al lema de Naciones Unidas, Igualdad de Género Oxe para un Mañá Sostible. O logro da igualdade efectiva entre mulleres e homes é un obxectivo que se encadra nos nosos principios e plasmas nas nosas accións por unha sociedade máis xusta, inclusiva e solidaria. Creemos que a única maneira de chegar a unha igualdade entre homes e mulleres, recollida en numerosas constitucións do mundo, é dende a educación. Unha educación en valores, igualitaria e non sexista. A educación na igualdade, a información veraz e a xustiza social permitirán que nos desenvolvamos como personas libres, libres para sentir, pensar e actuar por nós mesmos, sen o sometemento dun sobre outros. Non podemos deixar este Día Internacional da Muller sen mostrar o noso máis absoluto rexeitamento á violencia de xénero, que causa tantas mortes de mulleres, pola súa condición de tales. Este terrorismo afectivo derivado dos conceptos patriarcas de posesión podería combaterse cunha coeducación efectiva familia-escola, encamiñada á consideración de todas as persoas por igual, sen distincións de sexos. Unha educación sexual e afectiva que abrace e celebre todas as nosas identidades e opcións sexuais e que combata as violencias machistas en todas as súas formas. Que eduque na corresponsabilidade a equidade, autonomía e a liberdade, e que recoñeza a diversidade e as achegas de todos os grupos sociais. Por último, neste Día Internacional da Muller, non queremos ser alleas ao que está a acontecer en Europa. Non podemos ser impasibles ante a dor das mulleres e nais que fosen coas súas fillas, fillos, desta guerra insusta, que loitan obrigadas a albergar aos seus seres queridos en búnkeres, que dan a luz en estacións de metro en desuso e que son o testemunho de coraxe, forza e resiliencia mesmo nas peores circunstancias. A violencia nunca é o camiño para conseguir nada. Desde aquí gritamos con rotundidade non á guerra, por unha igualdade real nun mundo real e en paz. Gracias.